Ola! Neste vídeo vou ensinar a facer pan de masa nai. Para facelo necesitamos, ante todo, a masa nai, que moitas veces non se ten, e como é un proceso bastante laborioso, de feito a min regalároma, non a fixen, o recomendable é que se non tendes, o fagades con lévedo. Para isto debedes saltar o paso 1 e pasar directamente ao seguinte, e no momento en que se mestura a masa nai co resto, sustituir eso por lévedo, como xa dixen. O primeiro paso, se tendes masa nai, eu vou facer cun robot de cociña. Se non tendes, podedes facelo preferentemente a man. Imos aló.